Imos xa con toda a información relativa a ese temporal Leonardo. O nivel dos ríos continúa subindo en Ourense. Hai desbordamentos no Támega, no Arnoia, na Conca do Limia, no Miño e no Avia. Preocupa especialmente a arestora a zona de Ribadavia en varios puntos. Demetrio, contanos. Sí, un deses puntos é este no que nos atopamos agora mesmo. Como poden comprobar, aquí este o río Avia, que está completamente fora do seu cauce, que inunda e desborda e cubra toda esta rúa. Aquí tamén se encontra con outro afluente que teria que baixar por debaixo desta ponte, o Maquiáns, e agora mesmo esta é a estampa que lles podemos amosar. Chega a entrar na inmediación do propio centro de saúde e tamén na entrada dun bar que se atopa aquí ao fondo. Moi expectantes continúan agora e nas próximas horas calculase que xa a partir deste instante entre as 3 e as 4 xa empezaría a baixar o caudal, pero de momento, como dicíamos, zona acordoada polos efectivos de seguridade para que non poida pasar ninguén e evitar calquer tipo de risco, e agora mesmo, como dicimos, moi pendentes das próximas horas. A situación na Conca do Miño empeora por minutos. Na Foz, en Ribadavia, onde o río Avia desemboca no Miño, o nivel da auga subiu 20 centímetros en só unha hora. Hai aviso vermello e o GES está vixiante por se fai falta cortar a estrada da Arnoia. Estamos esperando o pico do Avia, que ainda vedes que está chovendo moi fuerte, moi seguido. Nos dicen que a partir de mediodía, ao largo da tarde, nos vendrá o pico no Avia. O pico do Miño nos dicen que chegará esta tarde. Entonces esperamos a confianza que temos é que tamén non nos coincidan os dous picos, porque sería un pouco peor. O Avia xa desbordou nos sitios habituais como a Quinza. Mariluz, que vive ao carón do río, xa está preparada por se ten que mover mobles. Que non vai estar preocupado, porque nas casas de campo sempre hai moita cosa nos baixos. Entón agora habrá que levantar todo para arriba, lavadoras, neveras, é un problema. Se tiveran un río limpo, por lo menos, eso era nos ben. Os que vivimos aquí estamos un pouco preocupados. Tamén toman precaucións na Veronza. Cada día vai aumentando máis o nivel do río, porque o que chove isto non hai xa que nos sosteña. Ha llovido mucho y se notan los ríos que han crecido mucho. Aquí xa non se distingue onde acaba un río, o Avia, e onde empeza outro, Maquiáns, totalmente desbordado e ameazando con entrar no centro de saúde da vila. Vamos a cortar xa ahora mismo e seguir esperando, senón temos que ir retranqueando máis hacia atrás. Suben os dous, están subindo os dous. E o problema tamén do Miño, que tamén xa empeza a retranquear para atrás. Entonces, este é un punto crítico aquí, tamén na carretera de Arnoia, tamén estamos pendientes de que suba e tamén ter que proceder a cortala. Tamén hai aviso vermello nos Peares. O Miño subiu aquí 2 metros en 24 horas e avisos laranxa en prácticamente todos os ríos da provincia, na Conca do Limia, na do Támega, no Arnoia en Baños de Molgas e no Miño o seu paso pola cidade, onde xa cortaron os paseos fluviais. Non hai máis que ver a presa de Velle aliviando para facer unha idea da forza da auga, un caudal de 1900 metros cúbicos por segundo.